Tempo. Tempo. Contamos cos instrumentos de medición máis precisos para calcular o tempo. E aínda así, esváranos entre as mans. O tempo é o máis prezado dos minerais. O tempo non pasa ao mesmo ritmo aquí que en Marte, cando rimos ou nos aburrimos. O tempo non é máis que un longuísimo caderno pautado onde ir debuxando o que despois será memoria. E que é iso da memoria? Proxectar unha película dentro da cabeza, unha e outra vez, ata que a cor se dilúe. E aínda así, gardar a máis pequena das matrioscas, ben fondo para non abrila nunca. A memoria, un preludio do esquecemento que dura apenas 3 segundos. De Pandora e 3 segundos de memoria bastarían para temer a victoria dunha sombra. 3 segundos de memoria bastarían para queimar na lareira nosa historia e 3 segundos matrioscas para guardarte nelas e non abrirte. A memoria é un preludio do esquecemento. A memoria é unha excusa para olvidar. A memoria é un preludio do esquecemento. A memoria é unha excusa para olvidar. Historia e 3 segundos de memoria bastarían para tecer coas tintas matrioscas para guardarte nelas e non abrirte nunca, para soterrar o medo a que devores os meus labirintos. Esquecemento.